Bien, llevamos toda la noche, intentando contener un festival. Puede estar, donde está así. Está aquí, sí. Hola. Sí, pues en breve va a llegar. Que ven si Roberto. É certo que a climatoloxía que estamos tendo non axuda nada, altas temperaturas, refachos de vento moi fortes nalgúns dos incendios que estamos tendo e, polo tanto, o primeiro que quero facer é agradecer o traballo que están facendo agora mesmo moitísimos efectivos en toda Galicia, medios terrestres, medios aéreos, a unidade militar de emerxencias, desexar que os tres brigadistas pertencentes á plantilla do Concello de Oimbra, tres brigadistas municipais, que están ahora mesmo hospitalizados, que se poidan recuperar canto antes, un deles con máis gravidade, pero que o gallá que a súa recuperación sexa canto antes e volver a facer a mesma advertencia. Moitísimos dos incendios que se están producindo agora mesmo son incendios provocados, por lo tanto, volver a decir que perseguiremos ata o final e intentaremos dar con todos aqueles que están provocando incendios coas consecuencias que estamos vendo, acercándose a moitas casas, moitas situacións onde hai que facer confinamentos, incluso desalosos. No Concello da Mezquita está sendo desalosada, foi desalosada, estamos trasladando as persoas que estaban nunha residencia da terceira idade, confinamentos tamén no incendio que está afectando a estación invernal de Manzaneda, moitísimas ameazas por estes incendios que, insisto, teñen a man dos incendiarios en moitos casos detrás. Acabamos de declarar, está declarada desde a mañán a situación 2 en toda a provincia de Ourense, o cal permite actuar coa maior axilidade posible, máis facilidades para intercambiar medios entre diferentes incendios, recabar medios de outras administracións. Imos seguir traballando o tempo que faga falta. As perspectivas, ademais, destes días respecto a temperaturas non son boas, no momento en que non se anuncia un enfriamento destas temperaturas e, por lo tanto, as condicións para que se produzan incendios siguen sendo, non son boas para evitar que se produzan, por lo tanto, volvo a facer ese chamamento a máxima precaución e esa advertencia ás persoas que queiman os montes. Ahora mesmo temos, ademais, na provincia de Ourense, tanto as autovías como as estradas nacionais cortadas en diversos puntos. En canto podamos, se volverá a restablecer o tráfico, pero, lóxicamente, nestes momentos, as tarefas de extinción e a seguridade das persoas que usan estas vías é o primeiro. Por tanto, situación complicada. Seguimos traballando e, volvo a decir, agradezo moitísimo a todo o dispositivo de incendios da Xunta de Galicia e a todos os corpos de emerxencia pertencentes a concellos, a Administración Xeral do Estado, as diputacións que neste momento nos están axudando. Moitísimas gracias e, xa digo, seguimos traballando e o gallá que agora mesmo os 8 incendios que están activos na provincia de Ourense e algún máis en puntos das outras provincias galegas, intentaremos que estean, cando menos, controlados e estabilizados no menor tempo posible. Moitas gracias.